asociacións e demais interesados e amantes dos camiños en Santiago, que nos acompañades nesta segunda xornada do Camiño Portugués da Costa. A Guarda, xunto cos concellos galegos e portugueses, apostan pola difusión do Camiño Portugués da Costa. Durante os últimos meses, foi promovido por todos nós esta segunda xornada, que continúa ca mesma filosofía do Seminario de Esposende celebrado en 2010, e que procuraba a difusión entre especialistas interesados no Camiño Portugués da Costa, o seu pasado, futuro e, como non, o presente. Durante esta mañá, as presentacións de estudosos galegos e portugueses afondarán nas cuestións históricas e culturais ligadas ao Camiño Portugués da Costa. Pioneira no estudio e promoción do Camiño Portugués da Costa foi a Asociación Amigos de los Pazos, que identificaron, sinalizaron e publicaron o libro El Camino Portugués de la Costa. Fundamental na especialidade do Camiño, por importancia e coñecemento do Camiño, a primeira conferencia está a cargo de don Grato Amor Moreno, experto no porqué do Camiño, titula a ponencia que recolle a finalidade desta xornada. A conferencia O fenómeno das peregrinacións do guardés especialista en historia medieval don Hermelindo Portela amosará o que supuxo no medievo as peregrinacións a Santiago e como mudaron e surdiron os camiños a Santiago. A xornada conta con dúas conferencias de especialistas portugueses, peregrinos e viaxeiros no territorio guardés do Camiño da Costa e travesías fluviais. Ambos estudos expoñen as experiencias dos peregrinos que no pasado recorreron a costa portuguesa dende o Porto. Durante a xornada foron programadas dúas visitas guiadas ligadas ao Camiño Portugués da Costa, Monte Santa Tegra e Mosteiro de Olla, na que poderán participar os inscritos a segunda xornada. Aproveito para informar que finalmente contamos cun autocar para o traslado dos inscritos, os inscritos en principio, ata o Mosteiro de Olla. Sairá ás 16 horas daqui do Centro Cultural. A tarde tamén foi reservada a mesa redonda ca temática Camiño Portugués da Costa, presente e futuro, actuando como moderador don Alberto Viso Outeriño, xefe do Departamento Portugués do Instituto de a Sangriña. Os convidados galegos son a directora xerente da Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo, dona María del Camino Triguero e don Manuel Alonso da Asociación Amigos de los Pazos. Na marcha portuguesa participan o doutor Carlos Alberto Brochado de Almeida, profesor da Facultade de Letras da Universidade de Oporto, don Manuel Miranda, presidente da Asociación Vía Beteris, e don Marco Sousa, delegado do Turismo Religioso da Entidade de Turismo Porto Norte de Portugal. Durante a segunda xornada poderán visitar a exposición fotográfica do primeiro concurso internacional de fotografía Camiño Portugués da Costa, na sala de exposición deste Centro Cultural. O remate da xornada dará comezo a toda entrega dos premios da fase final e tamén de algunhas das locais. A clausura da segunda xornada do Camiño Portugués da Costa será a cargo da xerente da Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo, dona María del Camino Triguero Salas. Por último, informar a todos os inscritos na xornada que ao remate faremos entrega do diploma de asistencia e que nas próximas semanas lles faremos chegar unha memoria ao sede cas presentacións. Únicamente necesitamos que complementedes unha ficha con vosos datos para facervos chegar esta memoria. Sen máis, lle cedo a palabra ao alcalde da Guarda, don José Manuel Domínguez Freitas, para que proceda a apertura da segunda xornada. Aquí o alcalde de Nigrán e o diputado provincial da zona, Pablo Vaquero. Era toda a intención da presencia do alcalde do Rosal, un pequeno inconveniente sobre a última hora que imposibilita estar nestes momentos incorporar en canto se xa posible. O primeiro que quero dar é a benvida a todos os participantes, moi especialmente aos irmáns portugueses, do que nos iba a decir nos separa o Miño, cando en realidade nos une o río Miño. A todos os concelleiros e concelleiras, vereadores e vereadoras, a todos os asistentes, moitas gracias por estar aquí, porque gracias a vosa presencia se realza a importancia do Camiño Portugués pola costa. A verdade é que a realidade actual, a realidade do Camiño Portugués pola costa, só se entende dende a suma de intereses, dende a suma de adicacións dos concellos, de todos os concellos portugueses e de todos os concellos españoles que fixeron posible, gracias ao seu esforzo, evidentemente refrendado polo acordo do Parlamento Galego, do recoñecemento deste Camiño Portugués pola costa. Quero agradecer, evidentemente, a todas aquelas persoas que van participar na mesa redonda e coas distintas ponencias, pois, os
seu esforzo, a súa dedicación, as súas ganas, porque sin a súa presencia estas jornadas de verdade non serían igual. E permitidme que faga unha excepción nomeando a Hermelindo Portela Silva por unha especial significación, porque entre outras cousas, aparte de o seu bo facer e coñecer, é fillo desta vila, é fillo da vila. O facer un agradecemento especial, evidentemente, a Xavier Crespo, concelleiro de Patrimonio, ao seu equipo, porque sin eles estas jornadas non serían posible. Eu creo que conseguiron facer, ao final do día saberemos se efectivamente é así, conseguiron facer un programa interesante e ameno un tempo, e que eu creo que ao final a todos os que estamos hoxe aquí nos vai a dar un coñecemento máis exacto do que é o camiño, do que supón o camiño das súas implicacións. Ademais de ser un día, digamos, festivo e de coñecemento, eu creo que non hai que deixar de pasar a oportunidade para, o mellor, reivindicar ou facer alusión a algunhas cousas nas que aínda non se fixeron e que seguramente, pouquinho a pouco, a pesar das dificultades dos tempos que corren, pois non hai que esquecer. Por un lado, eu creo que é sumamente importante para o camiño o marcado definitivo. E, por tanto, reclamar da Xunta de Galicia, reclamar do Xacobé, da Consellería de Cultura, que, a pesar das dificultades que estamos a padecer, non esquezan que é moi importante para todos o marcado definitivo do camiño. Non pode depender únicamente o camiño da boa vontade das persoas que cada certo tempo van a facer a famosa frechiña de cor amarela para significarle aos peregrinos por onde teñen que pasar. Eu creo que a aspiración é a ter ese marcado de frivoleza económica. Eu creo que cando se agudiza o inxenio e cando a cultura ten máis importancia, cobra toda a importancia. Non quero comparar isto, evidentemente, con outras cousas de maior sona, pero naqueles tempos do século de ouro, de aperturas, de moitas aperturas, a cultura, a arte, a literatura, as letras reluciron. O mesmo pasou no 98. En estas épocas duras que nos toca vivir, pois seguramente actos como o de hoxe teñen un realce especial porque a cultura é importante e, a pesar das dificultades, non podemos esquecer esta segunda xornada do Camiño Portugués pola Costa. Bos días, moitas gracias. Cando desde Nigrán se nos plantea esa posibilidad de aportar algo a esas jornadas, creo que a persona que vou a pasar a presentar e que vai a abrir realmente estas segundas jornadas con unha conferencia que creo que nos vai a encantar a todos, pois creo que non pode ser mellor que unha persona que coñece perfectamente a historia deste camiño, a historia cultural, a historia do patrimonio riquísimo que temos xa non só en Galicia, sino creo que no norte de Portugal, e que hoxe nos vai a deleitar. Eu me vou atrever a ler unhas señas personales del. Me refiero, como no, a don Grato Amor Moreno, que nos acompaña, que subirá ahora a darnos a súa primeira conferencia titulada O porqué do Camiño da Costa. Don Grato Amor Moreno, vicepresidente da Asociación de Amigos dos Pazos, e técnico de turismo e diplomado en contabilidade de empresas turísticas. Exerceu como empregado de banca, algo que temos en común don Grato Amor máis eu. Membro da Asociación de Amigos de los Pazos desde 1979, actualmente ostenta a vicepresidencia primeira, responsable do inventario de pazos e torres da provincia de Pontevedra, colección de libros que recolle catalogados por comarcas a maior parte dos pazos, torres e casas fidalgas. Leva participando activamente na investigación, rehabilitación e difusión dos camiños portugueses da peregrinación a Compostela. Foi coautor e coordinador da obra titulado El Camino Portugués de la Costa, publicado en 2002 pola Asociación Amigos dos Pazos, co patrocinio de CaixaNova, e que recolle o traballo, identificación e trazado da ruta. Destacado impulsor do camiño, asistiu á reunión de Oia en 2009, na que se firmou a Declaración de Oia, e foi nomeado membro da Comisión de Actividades, encargada de estudar o estado do trazado do camiño e emitir o correspondente informe. Creo que non hai millor persona que nos poida iniciar hoxe o ciclo de conferencias, as segundas jornadas sobre o camiño portugués, como é don Grato Amor, o que lle pido un forte abrazo, un forte aplauso e que suba aquí e que nos acompañe.